informática industrial e robótica ou máster en deseño, desenvolvemento e comercialización de videoxogos. A oferta do campus industrial de Ferrol complétase con outras titulacións punteiras como a de Enxeñería en Tecnoloxías Industriais, Mecánica, Naval e Oceánica, Eléctrica, Electrónica Industrial e Automática, Deseño Industrial e Desenvolvemento do Produto, Xestión Digital da Información e Documentación, Relacións Laborais e Recursos Humanos, Enfermaría ou Podoloxía. Figuran tamén o grau aberto en Enxeñaría Industrial e o grau dual en Enxeñaría Eléctrica, que é ademais o primeiro grau dual do Sistema Universitario Galego. No eido da investigación, as liñas de especialización do campus industrial de Ferrol son a robótica, os materiais, a optimización e xestión de procesos industriais, o desenvolvemento de produto e a enxeñería naval e offshore. Traballamos en proxectos innovadores como Estaleiro 5.0 ou Xemelco Digital, a través dun conxunto de recursos tecnolóxicos, un centro de investigación, laboratorios e persoal investigador altamente formado e especializado en cada unha das liñas de especialización. A colaboración do campus industrial de Ferrol co tecido empresarial a nivel comarcal, autonómico e nacional é unha máxima desde o seu nacemento no ano 2016. Somos un campus verde no que poderás pasear por un xardín botánico único. As praias da comarca de Ferrolterra, así como as súas múltiples opcións de ocio e cultura, son o noso valor engadido. Somos un campus innovador no corazón de Ferrol. Un campus para a empresa e para a sociedade. O teu campo. O campus industrial de Ferrol. Los beneficios para los participantes son múltiples, desde la
cohesión y trabajo en equipo hasta la aplicación práctica de los saberes o cómo organizarse a la hora de diseñar y llevar a cabo un proyecto. La evolución de los participantes es clara y se ve a nivel de cohesión de grupo, a nivel de ilusión y sobre todo a la hora de desarrollar una serie de habilidades. Para mí, First Lego League es tecnología, compañerismo, respeto, convivencia, aprendizaje, cálculo, divertirse, equipo, nervios, alegría, programación. Heroes assemble! We need your superpowered minds this first Energized season. Although it is a visible and exciting part of our program, First LEGO League is more than the robot game. The three other pieces, robot design, innovation project, and core values, are equally important parts of the experience. These four pieces come together in your tournament. A world full of opportunities and possibilities related to the theme is waiting for you to discover and explore. Our missions and models in the robot game are there to inspire you and your team's innovation project. Or you can focus on your own ideas. Your challenge in the innovation project is to choose one problem to focus on and design a solution. You will use the engineering design process, repeating the cycle several times as you learn more and try different approaches. Keep iterating as you collect feedback from your team, people in your community, and experts in the field. It is great to hear what others have tried. You will learn from everyone you talk to. It is normal to have to change course as you learn and try different approaches. Throughout the program, some things may be challenging, and you might make mistakes. Take what you learn and try again. You will be using the first core values throughout the season in both your innovation project work and the work you do on the robot. At the event, your gracious professionalism can shine at the robot game table for the referees to evaluate, while the judges will go into greater depth about how you relied on the 6 core values all season. Track your progress throughout the season, and make sure everyone is included in the work. There is room for everybody's ideas, and all team members will have something to offer. Remember, what you learn together is more important than what you win. At your tournament, you will have a judging session. The judges will be excited to hear about the work you did and decisions you made as your work progressed. The Strangers! You will have the chance to make a live presentation of your innovation project. Decide as a team how you want to present, a skit, a pitch, or some other way, and focus on the key information you want to share. The time will go quickly.
Once your presentation is done, the judges will ask you questions. They are as excited to learn from you as you will be to share your work. Then you will move on to discuss your robot design. You can organize a formal presentation, but you do not have to as long as you explain your code, robot functionality, and strategy. The judges will be ready to jump in with questions. The judges will use the official First LEGO League rubrics when you come to tell them about your season. You can find them online. The judges will also want to hear about how you learned to work together and the unique skills each of you brought to the team. Some of this information will come out as you discuss your innovation project and robot design work. But you will also have a chance to reflect on your journey with the judges. What were your best learnings? What idea were you most proud of? 3, 2, 1, go! No matter how much progress you have made, make sure you and your team go to a tournament. Tournaments are loads of fun and designed to celebrate your hard work. They are not only a great chance to show off what you have done, but also to meet other teams and see what problems they have tackled. Talk to other teams and you will be inspired and be a source of inspiration to them. You will not only leave with helpful feedback from the judges you talk to, but also suggestions on what to do next. You may also even bring home an award to celebrate the work you have done. Good luck, teams. The world is waiting for your superpowered ideas. Moi boas tardes, é un placer para min darvos a benvida a esta cerimonia de clausura e entrega de premios de First LEGO League Challenge que pecha esta First LEGO League Galicia 2023. Que tal o pasachedes ata agora? Non escoito nada. Que tal o pasachedes ata agora? Así, sí, a verdade é que pasamos unha xornada estupenda. Esta First LEGO League Galicia, como sabedes, a organiza con moitísimo esforzo, con moitísima dedicación a Universidade da Coruña, para que vos pido un forte aplauso. E este é o segundo ano da Asociación Ingeniera Soi como socio organizador. Ingeniera Soi é unha entidade que impulsa as áreas STEM entre nenos e nenas, especialmente entre as nenas, en actividades, e máis adiante, en profesións de enxeñarías. Nalgúnas destas carreiras técnicas, as mulleres non chegan ao 20% do alumnado, así que é algo que queremos cambiar e que tamén pretendemos cambiarlo aquí dende First LEGO League. Sei que xa o sabedes, pero a misión de First LEGO League é a despertar vocacións científicas, tecnolóxicas e de enxeñaría, porque nunha gran medida a ciencia move o mundo. Con First LEGO League aprendemos moitas cousas, a comunicarnos, a traballar en equipo, a resolver problemas e ser creativos e innovadores. Por todo isto, First LEGO League é moito máis que robots.
Esta temática deste ano, a temática Superpowered, ensinounos ideas sobre a xeración, o almacenamento e o transporte e consumo de enerxía dun xeito máis sustentable. Transformounos, de alguna maneira, a todos vós en superpoderosos. Así que o primeiro aplauso, case o primeiro, segundo ou terceiro, quero que sexa para os equipos. Veña un aplauso forte para os equipos. E é que a verdade é que cando falamos de cifras de First Lego League chama a atención, porque este ano houve unha participación bestial. En First Lego League España participaron máis de 1.100 equipos, con 9.000 participantes e 800 centros educativos involucrados. Tamén houve moitísimos socios, foron 30 socios que organizaron 32 torneos. E os socios organizan dun xeito fantástico, aínda que non está mal dicilo, pero os mellores están aquí, a Universidade da Coruña facendo First Lego League Galicia. Cantos máis sexamos, mellor. Entón, isto foi crecendo. De feito, este ano cumplimos 9 anos e lembrábamos aí un pouquiño o primeiro ano que éramos moitos menos, pero que xa tiñamos toda esta ilusión que conservamos durante toda esta singladura. E, por suposto, First Lego League non podería ser posible sen os colaboradores. Os nosos colaboradores globais este ano son Qualcomm, The Lego Foundation, Disney, Lego Education e First. O noso organizador, como xa mencionei, a Universidade da Coruña, o Campus Industrial e a Escola Politécnica de Enxeñaría de Ferrol. E, por suposto, os nosos colaboradores locais, tamén imprescindibles. O Concello de Ferrol, a Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, Puntogal, Gabadi, Gadis, o Colexio Profesional de Enxeñaría e Informática de Galicia, Neodin, Todo Ocio e Error Ferrol. Para todos eles, un forte aplauso. E, por suposto, tamén nos queremos lembrar especialmente, creo que estades pola parte de arriba, de todos os adestradores, profesores, pero tamén as familias e todas as persoas que ao final facedes que estes rapaces poidan estar hoxe aquí disfrutando de First Lego League. Para vos tamén un aplauso. E non queremos rematar esta rolda de felicitación sin lembrarnos dos voluntarios. Este ano aquí en First Lego League Galicia houve máis de 100 voluntarios que estiveron facendo de xuíces, árbitros, floaters, voluntarios de tráfico, responsables de PIT, axudándovos en todo o que necesitábades. Iban de rosa, temos aquí aínda algúns deles, para eles un forte aplauso, por favor. E, bueno, como sabedes, agora estamos na clausura de First Lego League Challenge, que é a categoría das persoas máis maiores que participades, pero antes, pola mañá, estivemos celebrando tamén a cerimonia de clausura dos nenos de First Lego League Explore. Temos algún neno de Explore por aquí? Sí? Damosles un aplauso tamén. Que fan un labor tamén increíble. E agora, gustaríame chamar os voluntarios que ides entregar as medallas, porque xa sabedes que en First Lego League outra cousa non, pero medallas nos encanta entregar medallas, eso sí que é verdade. Entregamos medallas por doquier. Entón, imos empezar chamando a todos os equipos, porque soamente por participar en First Lego League, pois levades unha medalla de recordo. Entón, a mecánica, explícomolo rápido para todos os equipos, a ver os máis lentos que estean atentos tamén, que isto é importante, imos facerlo así que as medallas, pero tamén despois cos premios, que sei que o que estades desexando. Eu voume poñer por aquí, sí. Ai, sí, pois por favor, os nenos de Explore, subide un momentiño e xa vos vou explicando como vai isto. Subide por aquí, dámosles un aplauso, claro que sí. Subide, que así tedes un recordo tamén nesta cerimonia de clausura de Challenge. Hai este espazo para vos. A mecánica vai ser a seguinte todo o rato. Mentre suben estes rapaces, vou vos explicando. Vou dicir os nomes dos equipos. Levantádesvos e rapidamente vides a estas escaleiras de aquí. Vale? Vides
o máis rápido que poidades por aquí, a ver, tampouco sin pasarse, unha cousa ordenada. Vides por aquí, subides por este lado do escenario e neste lateral de aquí daránvos as medallas. Aquí daránvos todas as medallas. Moi ben, colledes as medallas e no seu, eventualmente, os premios que vos entregarán as autoridades que nos acompañan e despois iredes ao outro lado do escenario dende o que vos sacarán unha fotografía de recordo. E despois poderedes baixar o vosso asento por ali. Vale, todo entendido, non? Sí, pois agora dadelles un aplauso a estes nenos de First Lego League Explore. Moitas gracias, rapaces. Moitas gracias. Podedes volver ao vosso asento. Volvede por ali, baixade por ali con cuidadiño. Aí van estas nenas e nenos de First Lego League Explore. Son nenas e nenos de entre 6 e 9 anos que xa comezan a participar en First Lego League, por suposto. Entón, imos facer así. Vou chamando os equipos de First Lego League Challenge. Vindes por aquí, subides, entregan vos as medallas e despois pasades ao outro lado para que vos saquen unha foto de recordo, vale? Está entendido? Non escoito nada. Está entendido? Moi ben, pois imos aló. Vou ir bastante rápido, pero sei que me seguides o ritmo que sodes xente profesional. Imos. Un forte aplauso para Robot City Pobra. Que veñan ao escenario, por favor. Chamamos tamén a Mega Builder Team. Que veñan tamén recoller as súas medallas Mega Ribeira Super Lego, por favor, un aplauso. E tamén o equipo Elementals. Que veñan o equipo Elementals. Peña Bots 1, que veña Peña Bots número 1. E, por suposto, Peña Bots 2, que veñan tamén o equipo número 2 de Peña Bots, por favor. Que suban tamén ao escenario Pathfinders, por favor. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. Que nos acompañen, por favor, tamén Steam Girls Las Acacias. Veñan aquí ao escenario, recoller as súas medallas. Chamamos tamén a Las Acacias Bot, que vayan subindo, por favor. Continuamos con Montbot, que veñan tamén a acompañarnos no escenario. The present has no rhythm.
What is this I'm feeling? E de seguido chamamos a Energy Bot, que veñan aquí a acompañarnos a recoller as súas medallas tamén. E continuamos con las Acacias Booster, que veñan tamén ao escenario, por favor. Chamamos tamén de seguido o equipo Catabótica. Agora queremos chamar a Infinity Montespiño, que veñan tamén, por favor. E como son dous equipos, chamamos tamén a Infinity Montespiño 2. Que veñan tamén, por favor. Seguimos con Hack Zapos. Que veñan Hack Zapos, por favor, ao escenario. Seguimos chamando o equipo Control T, que veñan tamén recoller as súas medallas, por favor. E seguimos con os robots do Pazo, que veñan tamén ao escenario. Por favor, un forte aplauso para eles. E chamamos o equipo Electro Boom, que veñan tamén recoller as súas medallas, por favor. E chamamos tamén de seguido a Rap Zapos, que veñan Rap Zapos.
E por último, chamamos tamén a Electric Zapos, que veñan recoller as súas medallas, por favor. Aí están. E con Electric Zapos pechamos así a entrega de medallas de First Lego League Galicia. Moi ben, e agora imos co que máis estades desexando, que son os premios. Sabedes que, ademais de moitas medallas, en First Lego League tamén se entregan moitos premios. Hoxe imos entregar moitos premios, pero vai haber 2 premios aos gañadores que se van clasificar para a gran final de First Lego League España. Ademais, haberá 8 premios máis. E quero lembrarvos un par de cousiñas. Rapaces, autoridades e tamén aos pais e nais que nos acompañan. O equipo que mellor puntúa no xogo do robot non ten por que ser o ganador do torneo. Sabedes que hai un montón de cousas que se valoran, o deseño do robot, os valores First Lego League, a presentación do proxecto, bueno, moitas cousas, non? Eso é solamente unha parte da súa participación en First Lego League. Tamén quería lembrarvos que ningún equipo pode obter máis dun premio, cunha excepción, con 2 excepcións, perdón, o premio ao comportamento do robot e o premio ao adestrador. Entendido, non? Ese sí que son acumulables, o resto non. E nada, bueno, o último, quero desexarvos moita sorte a todos os equipos e espero que, sobre todo, pasarades un día inesquecible, que ao final é o máis importante en First Lego League Galicia. Antes de entregar os premios, gustaríame chamar ao escenario a don Julio Abalde Alonso, reitor magnífico da Universidade da Coruña, para o que pido un forte aplauso. E nos vai dedicar unhas palabras. Julio Abalde. Bueno, boas tardes. Acaba de decir que é o 9º ano. Dios, como pasa o tempo. Despois de ver ano tras ano esta sala, inda que inicialmente non se celebraba aquí, chea de rapaces, e sobre todo de rapazas, traballando e disfrutando en torno á tecnoloxía, creo que é un bo mensaxe para o futuro, non? Creo que si antes da pandemia era necesario ter unha sociedade que fora desenvolta desde o punto de vista dos retos tecnolóxicos que temos por diante, como pode ser a transición enerxética, a sustentabilidade e, sobre todo, a transformación digital, creo que a pandemia nos demostrou que esos retos, esas transicións que estábamos facendo máis ou menos lentamente, necesitábamos facela dunha forma moi rápida. E, ademais, nos demostrou unha cuestión, é que temos que ter nós, na nosa sociedade, na nosa comunidade, ese talento que se xa capaz de desenvolver as solucións científicas, tecnolóxicas necesarias para que a nosa sociedade avance. E, ademais, en todos os sectores, non solamente a tecnoloxía en este momento non é solamente unha cuestión de enxeñeiros ou enxeñeiras, é unha cuestión da sociedade, non é só unha cuestión dos informáticos, o problema da digitalización, sino que é unha situación que é transversal absolutamente a nosa vida. En este momento é impensable que calquera de nós desenvolva calquera actividade privada ou profesional sin ter o soporte da enxeñería, ter o soporte da tecnoloxía, ter o soporte da informática, en todos os sentidos, desde a inteligencia artificial, a ciencia de datos, a robótica, e, polo tanto, estos conceptos, estos coñecementos, teñen que ser transversales non só dos informáticos, e aquí está o presidente do Colexio de Informáticos,
que é o responsable da profesión, pero que el sabe perfectamente que agora estes coñecementos teñen que ser extensivos a toda a sociedade, senón teremos unha sociedade que non sexa capaz de utilizar os avances científicos. Por tanto, actividades como estas, actividades onde se desperta estas vocacións, se dice por aí STEM, bueno, se pode chamar de distinta maneira, pero son vocacións onde desenvolvedes a vosa vida en torno á ciencia, en torno á tecnoloxía, en torno ao desarrollo de coñecementos. E, ademais, me alegra moito que haxa aquí un número importante de rapazas e, sobre todo, de familiares e profesores que están aquí, para animaros tamén as mulleres a que a tecnoloxía tamén é unha profesión femenina, tamén unha profesión onde as mulleres poden acandar plenamente o seu desenvolvemento persoal e profesional. E por aquí temos algúns exemplos de esas tecnólogas, de esas científicas da ciencia e da tecnoloxía e da informática que desenvolven a súa vida precisamente en torno a estas ciencias. Eu sou científico, por iso digo sempre ciencias, porque senón só se ciñen a tecnoloxía. A ciencia e a tecnoloxía está moi vinculada e, por lo tanto, temos que falar de eso, non? E, por lo tanto, animaros a que na voso desenvolvemento en esta pola educación non universitaria sigades apostando por, digamos, os bacharelatos tecnolóxicos e no momento que teñades que decidir que titulación, que grado cursades, tamén teñades os grados científicos e tecnolóxicos dentro das vosas seleccións, sobre todo para as mulleres. É moi importante que seamos capaces de conseguir incrementar o número de mulleres que se dedican, porque en estes momentos se está falando moito de inteligencia artificial e se está falando moito dos sesgos da inteligencia artificial. Creo que é un problema, e, ademais, recentemente, coa concesión da Axencia de Supervisión da Inteligencia Artificial para Galicia, para a Coruña, precisamente un dos obxectivos desa axencia é vixiar que nos algoritmos, nos desenvolvementos das plataformas de inteligencia artificial non existan sesgos. Bueno, pois para que esos sesgos non existan, hai un moi importante que o sesgo de xénero, é importante que as mulleres tamén traballen, as mulleres tamén desenvolvan esos algoritmos e esa visión femenina sobre esos algoritmos. Por lo tanto, animaros a seguir estudiando, formándoos e aspirando a ser uns universitarios que desenvolvan a sociedade galega do futuro. Sobre todo, bueno, se ao final elixides a Universidade da Coruña, estaríamos encantados. Aquí o campus industrial de Ferrol estaría encantados de recibiros. Pero, se non, estudiar unha carreira universitaria, buscar ese grado que se adapte mellor á vosa vocación, ás vosas capacidades, é facer unha titulación universitaria. É a mellor garantía de ter un desenvolvemento persoal e profesional futuro exitoso. Por aí surden algunhas cuestións de outros tipos e niveles de estudos. A universidade, os estudios universitarios, é a mellor garantía de ter un desenvolvemento profesional e personal exitoso de futuro. E, por tanto, os animo a todos vos que seades ambiciosos e que vayades á universidade, estudiades a universidade. Repito, a Universidade da Coruña é unha magnífica universidade, que vou decir eu, e, por tanto, se elexides aquí estaremos encantados, pero se non, elexir calquera das 3 universidades galegas, que son 3 magníficas universidades. E nada máis, agradecer a todos vos que estades aquí, aos vosos profesores e profesoras porque aquí este é un día de alegría, digamos, de demostración dos resultados, pero é un traballo que levades facendo nos vosos colexios, nos vosos institutos, durante moito tempo, acompañados por os vosos tutores e tutoras, e, por tanto, tamén aquí agradecer a eles o seu traballo, como non, as familias que están aí, que sempre animan a que se faga este tipo de actividades, moitas veces por fora do horario escolar. Por lo tanto, felicitacións a todos, enhoraboa, e, sobre todo, aos premiados, moitas felicidades, e ao resto, o importante é que hoxe fora un día de alegría e de disfrute. Moitas gracias e a seguir traballando. Agradecemos ao reitor polas súas palabras e agora me gustaría chamar ao resto de autoridades que, se me permitides, chamos vos así
A todos de corrido, vides o escenario para ir entregando os premios. Hoxe nos acompañan un montón de autoridades. Hoxe temos aquí a Ángel Mato, María Jesús Movilla, Ana Isabel Ares, Jorge Dal, Andrés José Piñón, Laura Fernández, Cristina Ríos e Marián Ferreiro, que nos acompañan en representación de entidades que colaboran activamente con First Lego League Galicia e que veñen agora ao escenario a entregar os premios. Un aplauso para eles. Moitas grazas ás autoridades por acompañarnos esta tarde e imos aló cos premios directamente. Comezaremos co premio ao adestrador ou adestradora. Os adestradores e as adestradoras inspiran aos seus equipos para dar o mellor de sí mesmos, tanto individualmente como en conxunto, e sen eles non existiría First Lego League. Este premio outórgase ao adestrador ou adestradora cuxo liderado e orientación son claramente evidentes e exemplifican mellor os valores fundamentais First. Entregará o premio dona Marián Ferreiro Díaz, alcaldesa do Concello de Narón. E o nome... Perdón, sí, bueno, pido disculpas, porque agora me estaba dando conta agora sobre a marcha, que me faltaba Margarita Aldao, que ven en representación da Xunta de Galicia. Disculpe, dadelle un aplauso. Perdón. Perdón, sempre me ten que pasar algo, tocouche a ti, Margarita, sinto moito. Bueno, como decía, o recoñecemento ao adestrador será entregado por dona Marián Ferreiro Díaz, alcaldesa do Concello de Narón, e o nome do adestrador gañador é Manuel Couceiro Martínez, de Control T. A continuación, entregamos o premio Punto Gal ás novas promesas. Este premio recoñece o equipo que os xuíces consideraron que destaca especialmente e do que esperan grandes avances no futuro. Entrega o premio dona Cristina Ríos Prado, representante de Punto Gal. E o nome do equipo gañador é Rapzapos. Forte o aplauso para Rapzapos. Continuamos entregando o premio Gabadi á excelencia en enxeñaría. Este premio recoñece ao equipo cun robot deseñado de maneira sistemática e ordenada, unha solución de proxecto innovadora que aborda de maneira efectiva o desafío da tempada e un sistema de traballo que permite alcanzar grandes cotas de eficacia. Entrega o premio dona Laura Fernández Freire, responsable do Departamento de I+D de Gabadi. E o nome do equipo ganador é Control T.
burn? Would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. De seguida entregaremos o premio ao comportamento do robot. Este premio recoñece o equipo que anota a maior cantidade de puntos durante o xogo do robot. Os equipos participaron en 3 partidas de 2 minutos e medio nas que contou a súa puntuación máis alta. Entrega o premio don Andrés José Piñón Pazos, director da Escola Politécnica de Enxeñaría de Ferrol. E o nome do equipo gañador é Mega Builder Team. Would you rise up, come and meet me in the sky? Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. And it's all in the name of love, in the name of love, name of love. Agora entregaremos o premio ao deseño do robot. Este equipo utilizou principios de programación sobresalientes e sólidas prácticas de enxeñaría para desenvolver un robot mecánicamente sólido, duradeiro, eficiente e capaz de realizar as misións máis desafiantes. Entrega o premio don Jorge Dal de Sobrino, decano do Colexio de Enxeñeiros Navais e Oceánicos. E o nome do equipo gañador é Robot City Pobra. Un aplauso para ele. And it fills me up and it starts to shine and I see it burn when you bring me sunlight. Is it all you need to feel this heat? To feel like everything's all that you dream? Is it all too much? Did you get enough? Does it set on fire all the things that you touch? And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. Agora entregaremos o premio Xunta de Galicia ao proxecto de innovación. Este equipo utilizou múltiples recursos para o seu proxecto de innovación que lles axudaron a obter unha comprensión integral do problema que identificaran, desenvolveron unha solución creativa e ben investigada e comunicaron de maneira efectiva os seus achados aos xuíces e á comunidade. Entrega o premio dona Margarita Ardao Rodríguez, directora xeral de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Xunta de Galicia. E o nome do equipo gañador do proxecto de innovación é Os Robots do Pazo. E agora imos entregar non un premio, senón o nomeamento ao National Innovation Award. Os National Innovation Awards premian aos equipos por solucións de proxectos de innovación exemplares. Este ano, este nomeamento sustitúe ao Global Innovation Awards que non se convocou para esta tempada. Entrega o premio, de novo, dona Margarita Ardao Rodríguez, directora xeral de Emprendemento e Apoio ao Emprego da Xunta de Galicia. E o nome do equipo gañador é
Os robots do Pazo. E agora imos entregar os dous premios aos valores FIRST. Estes premios recoñecen a dous equipos que mostran un entusiasmo e un espírito extraordinarios. Saben que poden lograr máis xuntos que individualmente e móstranse respecto mutuo e cara aos demais equipos en todo momento. O que descobren é máis importante que o que gañan. Entregamos o segundo premio de Deputación da Coruña aos valores FIRST. Entrega o premio dona Ana Isabel Ares Pernas, directora do Campus Industrial de Ferrol. E o nome do equipo do gañador deste segundo premio, Deputación da Coruña aos valores FIRST, é Mega Ribeira Superlego. E a continuación entregaremos o primeiro premio Concello de Ferrol aos valores FIRST. Entrega o premio don Ángel Mato Escalona, alcalde do Concello de Ferrol. E o nome do equipo gañador deste primeiro premio Concello de Ferrol aos valores FIRST é Catabótica. E agora xa só quedan os premios ao gañador. Estes dous premios que imos entregar e que dan acceso á final nacional que se celebrará o 25 e 26 de marzo en Cartaxena, Murcia.
Estes prestixiosos premios recoñecen a 2 equipos que encarnan a experiencia First Lego League ao adoptar por completo os valores fundamentais First, mentres que logran a excelencia e a innovación tanto no xogo do robot como no proxecto de innovación. Entregamos o segundo premio Universidade da Coruña ao gañador. Entrega o premio Dona María Jesús Movilla Fernández, vicerreitora do campus de Ferrol. E o nome do equipo gañador do segundo premio Universidade da Coruña ao gañador é Las Acacias Bot. Playing games, money on my mind, I'm kicking ass and taking names. The heat is on, get out the kitchen if you can't handle the flames. I'm hustling, I was born to win, ain't never gonna change. Let me tell you now, I don't know how, but the whole world's gonna know my name. Just wait to see, they gon' talk about me, things ain't never gonna be the same. E agora, por último, entregamos o primeiro premio Ingeniera Soi ao gañador. Entregará o premio don Julio Abalde Alonso, reitor da Universidade da Coruña. E o nome do equipo gañador do primeiro premio Ingeniera Soi ao gañador é Steam Girls Las Acacias. Fuertes aplausos. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. E ata aquí chegou First Lego League Galicia. Moitas grazas a todas as autoridades por acompañarnos. E o último que queremos decirvos é que nos vemos na gran final nacional en Cartaxena e queremos convidarvos a todos a que veñades ao escenario canda nos a sacar unha foto de grupo que quedemos todos de recordo. Moitas gracias. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. These are the nights that never die. My father told me. Por favor, equipos, vinde ao escenario para sacar unha foto todos xuntos. Veña, todos para aquí.
incredible list of their incredible feats.